A novena Semana da Historia de Noia, que terá lugar na Casa de Cultura na Igrexa de Santa María Nova do 30 de marzo ao 6 de abril, estará dedicada este ano ao legado de Berenguel de Landoira, arcebispo de Santiago no século XIV, que estivo refuxiado en Noia entre outubro de 1319 e xaneiro de 1320. Un programa que foi presentado esta mañá no Salón de Plenos polo alcalde de Noia, Santiago Freire, o concelleiro de Cultura, José Pérez, e o presidente de Barbantia, Manuel Cartea. A novena Semana da Historia de Noia homenaxeará o legado de Berenguel de Landoira. O Concello noiense e Barbantia presentaron o programa do curso homologado pola Consellería de Educación e que terá lugar do 30 de marzo ao 6 de abril. O concelleiro de Cultura, José Pérez, desglosou o programa deste ano, que inclúe un total de 9 ponencias en 7 sesións que terán lugar na Casa da Cultura e na Igrexa de Santa María Nova. É unha das semanas importantes onde se fará un resumo, eu creo que bastante extenso, do que é a historia de Noia, que ora ademais paso un pouco a resumir, para despois darlle a palabra tanto a Manuel como ao alcalde, que paso a resumir para falar das localizacións donde serán, que será na Casa de Cultura de Noia, ademais da Igrexa Santa María Nova, e paso a dicir que será o sábado 30, as viaxes de Berenguer de Landoira, de Xerardo Grafoxo como ponente, o luns día 1, Memoria e Expresión Artística no edificio do Casino, o ponente Ana Isabel Filgueiras Cés, o martes 2, a Industria das Papeleiras en Lousame, con a intervención de Maite Sobradelo, do Monte ao Mar de Noia, intervención de Yolanda Mato e Lucía Cao. O mércores 3 teremos a Muller tiñas que ser, as mulleres de Noia na Idade Media Moderna, de Manuela Pérez Mato, e o xoves 4, a Chave do Reino, de Xepe Torres, as Chaves de Santa María Nova, donde terá a intervención Concha Ayud, o viernes 5, a Muralla de Berenguel, Memoria Urbana da Vila de Noia, ca intervención do noiés Pedro García Vidal, e remataremos o sábado día 6, Papado, Cidade e Arcebispo, Berenguel de Landoira, e Xoán e Revolta da cidade de Santiago. Manuel Cartea explicou que a novena Semana da Historia de Noia estará dedicada ao legado dun personaxe cuxa vida merecería unha película, arcebispo cura con alma de guerreiro que empuñou máis a espada que a palabra. Un personaxe que eu tiven o prazer de ler sobre el algo estes días e é un personaxe inmenso, contradictorio. É arcebispo, foi arcebispo no 1317 de Santiago, nomeado polo Papa. Pero é un teólogo, foi un cura con alma de guerreiro. Antonio Gala diría del que predicou o Evanxeo a cristazo limpo, porque empuñou máis a espada que a palabra. Por lo tanto, un personaxe que recorreu Europa, que é incrible as viaxes que fixo. Parece imposible que unha persoa daquelas no século XIV, 13-14, pudese percorrer todo o que el fixo. Por último, Freire Beijón agradeceu o traballo realizado tanto dende a Concellería de Cultura como dende Barbantia na organización desta Semana da Historia, con mención especial a Xerardo Grafoxo e Suso Xogaina, directores e coordinadores das xornadas. E o certo é que hai unha tradición, hai unha traxectoria xa ao longo destas edicións anteriores que sirve para poñer de relevancia, para darlle a difusión necesaria o interese histórico e interese patrimonial que ten esta vila de Noia. Antes Manuel Cartea facía referencia a unha cita de Napoleón dicindo que 1000 anos nos contemplan. Vimos de conmemorar o 850 aniversario, pero seguramente antes de que ese rei Fernando II tomase a decisión de, a través dunha carta pobra, recoñecer a Noia como vila, pois xa había uns antecedentes históricos e xa había uns vestixios e posiblemente sexan eses 1000 anos ou incluso máis os que nos contemplan. Por tanto, todo o que sexa poñer en valor, difundir, recoñecer ese atractivo histórico que ten a nosa vila a través desta Semana da Historia, a través de unha temática variada ao longo destes 7 días.
A novena semana da historia de Noia abrirá as súas portas o sábado 30 de marzo ás 7 da tarde na igrexa de Santa María Nova coa conferencia As viaxes de Berenguer de Landorra.